Ola, bons días a todos e todas, bons días como sempre a Ribeira en esta dación de contas no primer día da fase primeira que cambia as cousas que podíamos facer, que nos dá unhas maiores libertades, o cual nos exige tamén desde o Concello a cambiar algunhas das que eran as nosas prioridades, pedindo responsabilidade e pedindo tamén colaboración a moita xente. En primer lugar, as tarefas de desinfección pois vanse a seguir prestando, sobre todo nas rúas máis concurridas, a través de os camións desinfectantes, e por outra parte continuarán as labores de desinfección nos lugares públicos como o hospital, como os centros de saúde, como as residencias da terceira edad, como as marquesiñas, como a Casa do Concello, e xa se estableceu precisamente a periodicidade do que teñen que ser esas tarefas de desinfección. Ahora lle pedimos aos particulares que durante tanto tempo estuveronse facendo desde o Concello a súa colaboración e que sigan extremando esas medidas, porque lóxicamente os traballadores do Concello en estes momentos xa se teñen que destinar a labores que non viña facendo, como son desbroces, como son arreglo de paseos e como son outras series de cousas máis descoidadas hasta o día de hoxe. Tamén por sugerencia de moitos veciños e por sugerencia do que o Grupo Socialista do Concello, pois se nos dixo a posibilidade de que en diversos puntos da cidade se lle recomende aos veciños andar sempre por as beirras rúas da parte dereita ou ben nas peatonales pola zona dereita de esa rúa, non o mesmo nos paseos marítimos, eso para evitar o maior cruce de personas pois que podamos evitar. E por outra parte, hoxe tamén se indicou dentro do Concello o que é a organización de a utilización de ascensores e pasillos para intentar que a xente pois non teña por que cruzarse e intentar sempre que estemos aos 2 metros aconsellables polas autoridades pois sanitarias, non? Por outra parte, hai unha reactivación do que son os servicios esenciales que xa comenzaron por aquelas obras que tiñan ese carácter, e ahora mismo as contratacións de personal que teñen ese carácter. Se o outro día dábamos o carácter de esencial a 12 obreiros que van a reforzar as brigadas multiservicios, tanto de xardíns como de obras, hoxe facíamos a mesma labor de declaración de esencial outro tipo de cuestións, como son auxiliares da policía local, proceso xa iniciado, ou outros procesos que non estaban iniciados, como as brigadas de incendios ou socorristas, ou outros temas que van a ser importantísimos, sobre todo cando se prevé que nas playas haya unha maior extensión da xente que vai ocupar máis espacio do que viña facendo habitualmente, non? Polo tanto, é importante contar ca temporada turística co que é ese contratación, non? E falando de turismo, nos pareceu que era un momento moi importante de empezar a vender turísticamente o que é o verán. Hai xente que xa se está preparando con botino para ofrecer destinos seguros. Pois Ribeira queremos facer non só eso, sino ademais decir que é o destino máis seguro, que nos nas nosas playas só necesitamos levar a toalla, non se necesita un metro, ni se necesita ningunha outra cousa, hai espacio para todo. Nós podemos chamar todavía xente ás nosas playas e por aí vai ir encaminado, según o criterio dos técnicos, esa campaña turística que ten unha dotación inicial de 15.000 euros e que vai a estar no que os sitios donde esperamos que dentro de moi pouca xente xa se poda mover co ámbito territorial de Galicia. En canto á policía local, onte tiña que facer unha denuncia. Curiosamente, agora se nos dá a xente por trasnochar, por estar fora dos horarios que non son permitidos. Polo tanto, unha vez máis rogamos á xente esa responsabilidade que agora depende individualmente de cada un. E por último, pois estuvemos traballando no ámbito de servicios que van a ter que incrementar o que é a súa actividade. Por un lado, o que son as frecuencias dos autobuses, estamos esperando que das empresas concesionarias xa nos pasen esas novas frecuencias para facelas públicas e que a xente sepa o servicio que ten e o horario que ten. Por outra parte, a biblioteca. Hoxe estamos preparando como ten a nova fase que o Concello a partir do día 18 vai a incrementar a posibilidade de que 15 personas xa podan utilizar as aulas de estudio
que é un tercio da capacidade que estimamos máis segura dentro do que é esa sala e esa utilización. E por último, o mercadillo semanal, o cual xa pode empezar a vir o que é o textil, e polo tanto estamos traballando no que é a extensión de esa área para que ese 25% que poden vir se poda aumentar de tal forma os puestos que ocupen algo similar ao que era o 25%, que é o que di a norma. Por último, hoxe xa non temos vídeos, hoxe xa non hai cumpleanos, decir que prácticamente o que foron os cumpleanos superaron os 310, os vídeos anduveron en 150 as colaboracións, así que moitas gracias a todos os que o fixeron posible, e agora xa non me queda máis que, como sempre, animarvos, decir algo tan importante como que ahora depende de vos, non andemos o desandado, Barbanza e Ribeira vai polo bo camiño, non o estrepeemos nós, hai tempo para ir pouco a pouco facendo as cousas que se nos deixan facer, utilizado o voso tempo fora da casa para o imprescindible. Todavía non é o momento de estar todo o día fora da casa, todo o día non é o momento para malgastar o que levamos durante tanto tempo aforrando ca nosa gran actuación, creo que dentro das nosas vivendas. Así que a todos, moitas gracias, moito ánimo, arriba Ribeira, xuntos o vamos a conseguir, arriba Ribeira.
Ola, boas tardes a todos e benvidos ao Telexornal de Castiñeiras. Con todos vostedes, Quique Gude informando. Hoxe é noticia de Estonia. Por que? Os vou a decir por que. Estonia é un país de Europa do Norte. Acordádevos, norte arriba, como no mapa. Limita co mar Báltico, para que non o sepan. É un mar que está cerca do Polo Norte e ten a auga máis fría que a auga do Castro. Coñecedes a illa de Ons e a de Sálvora? Pois Estonia ten máis de 1500 illas. E o seu diverso terreo abarca praias pedregosas, antigos bosques e moitos lagos. URSS. Sabedes o que significa? Tampouco o sabía. Estonia foi parte da Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas e independizouse concretamente en 1991. Eso significa URSS. Conta con varios castelos, iglesias e fortalezas que están en perfecto estado. Mirade que cousa tan bonita. A súa capital é Tallinn. É famosa pola súa cidade antiga. E os seus museos e a súa torre de TV de Tallinn, que ten un mirador para disfrutar das vistas e conta con unha altura de 314 metros, 82 metros máis que noso pirulí de Torre de España. Fixádemos. Unha última curiosidade, a súa comida típica é o kringle. E o seu baile típico é este. Espero que vos gustade. Despídese Quique Gude e damos paso á película de hoxe. Saludados e hasta mañán. Chao! Bueno.